Xornadas intensas na terceira federación. O Boiro conseguiu gañar o seu cara a cara contra o Barbadas cun contundente 2-0. A diferenza do Noia, que caeu ante o Compostela cun marcador final de 2-1. Fin de semana complicada pola meteoroloxía, pero positiva en resultados para o Boiro, que superou con autoridade ao Barbadas nun auténtico barrizal no campo de Barreña. O conxunto de José Tizón transformou a rabia polo empate da xornada pasada en fútbol e eficacia dende o primeiro minuto. Só 5 minutos precisaron os boirenses para abrir o marcador. Nunha xogada rápida de Alisson culminou regateando ao porteiro. Dominadores claros ao longo de todo o encontro, os locais mantiveron o ritmo e xa na segunda metade un cabezazo de Facu puxo o 2-0 definitivo. O Barbadas só inquietou o balón parado e tivo a súa mellor oportunidade no desconto, un disparo ao largueiro, pero os 3 puntos quedaron en Barraña. O Boiro sobe así un posto e afianza a súa posición na zona media da táboa. Situación moi distinta para o Noia, que rozou o empate contra o líder, o Compostela, no estadio Vero Boquete. Os de Alberto Mariano fixeron un partido valente e lograron poñerse por diante no minuto 21 cun gol de Fuentes. A alegría durou pouco. Media hora despois, Uzal igualou o marcador nunha gran acción dos santiagueses. O Noia aínda puido marchar ao descanso por diante, pero a ocasión de Fuentes non entrou. Na segunda metade, o Compostela levou o peso do encontro e, aínda que non xeraba ocasións claras, insistiu ata o final. E no minuto 89 chegou o xerro de auga fría. Maceira cazou unha volea no segundo pau para asinar o 2-1. O Noia descende así á zona perigosa da táboa, cun total de 8 puntos.